Ola, son Lucía e vou participar na mesa redonda, mas son realmente importantes os premios literarios. Este tema vou abordar dende dúas perspectivas diferentes. Por unha banda, dende a miña perspectiva persoal, dende a miña opinión persoal, é dicir, como influíron os premios literarios en min, no meu labor poético, na miña dedicación á escrita, e por outra banda, como creo que influen os premios literarios en xeral, no sistema literario galego. En canto ao primeiro tema, vou a enfocalo de dúas maneiras moi distintas, con dúas ideas moi contraditorias. Por unha banda, vou afirmar que dende sempre fun unha descreída dos premios literarios. Cando comecei a dedicarme a escribir os meus primeiros poemas, empecé a analizar o feito literario, empecé a pensar que para min os certames non tiñan ningunha importancia. Pensaba que a literatura era algo moi subjetivo, que era moi difícil de valorar e que era moi difícil de xerarquizar. Entón, tamén vía obras premiadas que para mí non tiñan ningún valor literario, mentres outros autores nada galardonados eran boísimos. Co tempo, esta idea tiven que afirmar que non era tan correcta como eu pensaba, porque tiven que tragar as miñas palabras e admitir que os premios literarios foron moi importantes para min. Por que? Porque me axudaron a facerme un pouquiño visible e me axudaron a publicar os meus textos, que é algo moi importante para un escritor. Bueno, e con estas dúas ideas contraditorias, quero que vayades pensando para o debate da mesa redonda.